1:15, regresamos de esta parada para conocer el boletín informativo nacional y abrimos en este viernes 19 de enero el programa especial de la Festa del Botelo. Tenemos con nosotros al alcalde Alfredo García, muy buenos días. Hola, buenos días. A la concejala de Cultura y Fiestas, Margarita Pizcueta, buenos días. Y está con nosotros ahora ya en el estudio, Berto Fernández de Montesil, buenos días. Hola, buenos días. Espera, que ese micro no lo tengo abierto. Bueno, vamos como cada año a hacer este programa en el que dedicamos todo el espacio radiofónico a hablar de los diferentes actos de esta 22ª edición ya de la Festa del Botelo, ¿no? 22ª, efectivamente. Bueno, tuvimos ahí ese parón por la pandemia, aunque cumpliría más años ya. Pues cumpliría 24, evidentemente, pero bueno, é certo que aí durante 2 anos non nos fixemos, aínda que o 2º ano, pois sí se fixeron xa as xornadas de botelo e cocido, e polo tanto xa se disfrutou do manxar, ¿no? Pero bueno, formalmente, para ser rigurosos, hai que ter claro que a festa do botelo no pabellón son 22 anos. Pues sí. Bueno, ¿está el pabellón ya listo y preparado? Totalmente. De feito, vimos de alí, fai nada, 10 minutos. Bueno, eu creo que o que é o pabellón está todo. Están todas, están as mesas postas, están os nomes. Que é importante, eu quero poñer de manifesto o esforzo que fai o concello para que cando cheguen os comensais, pues saiban primeiro a que fila van, teñan cuns papéis marcados os seus asentos do grupo, que non haxa, bueno, pues que media hora máis ou menos poda estar todo o mundo sentado, ¿no? Eso, sobre todo, é laborioso porque dende o luns, que o mércores máis ben, que empezou a concelleira a colocar nas diferentes filas os grupos, pois houbo non sei cantos cambios. Eu podo decir que agora mesmo cos letreiros postos, como chamamos, Guillermina chama e Marga han estado chamando digamos os portavoces, os voceiros de cada grupo, bueno, pois agora mesmo xa de camiño para acá temos que cambiar todavía a xente que quere, bueno, pois que quere ir con non sei quen. Ás veces é posible e outras veces non é posible, é dicir, o que non podemos agora chegar e decir un grupo de 6 o acomodamos na outra fila porque podemos ou non se pode, ¿no? Pero bueno, eu creo que lle dimos satisfacción prácticamente a todo o mundo, ¿no? Logo hai outros temas, ¿no? Dice, "No, é que eu non quería ir nesa fila porque eu quería ir nunha fila máis adiante, que aí, home, tanto non podemos", es decir, porque eso sería si fóramos 200, os colocábamos a cada un donde quisera, claro. Pero son 1350 platos que hai postos e polo tanto non podemos. Non podemos chegar a tanto, pero bueno, todos están colocados, todos saben a que fila van, nas respectivas ou diferentes filas están postos os cartéis de todos os grupos, incluso daqueles hai unha persoa que ven ela sola. Bueno, pois tamén ten o seu, que xa pediu un solteiro, ten o seu sitio, ¿no? Hai persoas, ás veces veñen 2 persoas, pois todos teñen o seu cartel co nome dun dos integrantes do grupo, e todo está colocado a estas horas. Eu creo que nunca o fixéramos tan cedo. O sea, que no, sempre íbamos pola tarde a facer todas estas cousas. Este ano, bueno, aquí o Montesil xa onte pola mañá xa tiña todas as mesas e todo colocado, e polo tanto eso nos facilitou as cousas para que tanto a empresa que pon toda a decoración como nos mesmos, pois a estas horas teñamos todo xa preparado. Bueno, seguro que nuestros oyentes se harán una idea, ¿no? Si ya es difícil, por ejemplo, organizar una boda, que como dice el alcalde, son como mucho 200 personas o por ahí, un evento ya a estas dimensiones, y obviamente todos tenemos nuestras preferencias, todos queremos estar, como dice, en un lugar o en otro, pero es muy complicado para vosotros, ¿no? El llegar al lugar y decir, vale, aquí, ahora te llamo y no, mira, es que no quiero. Sí, no, eso no puede ser. Nos garantimos que os grupos van xuntos, él dice, bueno, no somos... Hai grupos de 85. Ostras, hai grupo máis numeroso son de 118 persoas. 118 que ocupan unha fila inteira, claro. E parte da seguinte, claro. ¿No? Despois hai grupos que igual teñen 30 e tantos, 40 e tantos, 50 e tantos. Bueno, pois pues esos evidentemente os poñemos nunha fila e despois completamos con outros grupos. Entón, pero aí sí que xa non podemos, non sei, é enorme, moi complicado asustar, decir, bueno, é que este grupo, primeiro tampouco sabemos
a relacións personais entre claro. os integrantes de todos os grupos. Algún podemos coñecelo, pero outros non sabemos exactamente quen son ou que relacións teñen co resto dos grupos. Claro. Por lo tanto, nos aí facémolo sin ter en conta ninguna consideración persoal, porque xa hasta aí non chegamos. Claro que sí. Aí non chegamos. Bueno, ¿cuánta gente va a haber mañana trabajando en este pabellón? Pois unhas 60 personas. Onte para montar, que é verdad que foi o ano que mellor se nos doeu, éramos 14. E así é o que falábamos, este é un traballo en equipo, onde se ti acabas de montar antes, o da decoración pode vir antes e non ten que estar a última noite montando e demais, o concello pode montar os cartéis antes. Creo que eso... Sí, nos non temos que sair por patas porque as 9 temos teatro. Claro. Como ano pasado, que case non chegamos. Claro. Entón, nada, sí, a verdade é que todos os anos Mantesiel fai un esforzo porque todo saia, senón perfecto, case, e a nos, lóxicamente, nos facilita moito o traballo. De claro. planificación. Exacto, los días que para los vecinos y vecinas son de disfrute, para el concello y para las empresas que colaboran con vosotros son de muchísimo trabajo. Pero nos también disfrutamos, claro, claro, decir las cosas o traballo hay que collelo pues con ganas y a verdade é que todas as tardes que levamos traballando en compañía ou en solitario, a verdade é que se disfruta. Incluso eu, por exemplo, o lunes ou martes que me tocou soa, cando me dicía eu, Dios, pero vai para casa, eu dicía, no, Marga, veña, jalea, ala, que toca ou se toca isto. Pues, pero ben, a verdade é que moi ben, moi moi satisfeitos, pero hasta que vexamos a os 1.350 persoas sentadas, non descansamos. Eu creo que nin Maltesil nin nos. Pues sí. Bueno, después volvemos a esa parte del pabellón, de ese trabajo que queda por delante y de lo que va a pasar mañana allí. Pero antes de ir a comer, toca disfrutar de esa gala, ¿no? También vamos a hablar de la parte del teatro y eso que hay hoy. Pero bueno, antes toca disfrutar de la gala. Este año tenemos pregonero, que además lo tenemos al otro lado del teléfono. Pero bueno, antes de hablar con él, ¿por qué este año habéis elegido a este pregonero para el pregón del Botelo del 2024? Pues la verdad es que tanto a mención de honra como pregoeiro vinieron da man, ¿no? En una batalla de ideas que fixemos a la polo mes de outubro, creo, sí, máis ou menos a mediados de outubro, pois aí o nome de Conchi e de Pepe e do Mesón JR, ¿no? Entón, pois un día falando de cando xa tiñamos a conformidade, ¿no? de Conchi e da súa familia para que este ano a mención de honra fose dedicada a eles, ¿no? Porque aínda que a persoa que ten que sair e que vai recoller esa mención é ela, toda a familia me dicía, o Mesón JR somos unha familia, somos todos, e sí. Por lo tanto, pues todos queren verse reflectidos pues en ese recoñecemento. E un día falando así do tema, nos din, pois mira, temos unha viñeta de había unha viñeta de Carrabouso no Mesón JR. Entón eu dixen, nada, temos que contactar con Xosé Lois a verse, e a verdade é que en canto contactamos con ele lle dixemos para o que era, coas ganas que lle tiña el o Botelo a festa do Botelo, lóxicamente xa nos dixo que sí, ao momento. Pois sí, lo tenemos al outro lado del teléfono. Moi buenos días. Buenos días. Bueno, cuéntanos como foi para ti cando recibiste esa llamada. Ben, ao principio incluso tiña dúdas se estaba ir ao pregón do Botelo do Barco, pero estaba equivocado eu. Como tiña dado tantos pregós, pois non sei que estive invitado aí. Alguna vez estive comendo Botelo no Barco, pero non recordaba con motivo de que evento, nin nada. Pero, vamos, realmente non tiño nunca pregón, así que vou dar o pregón e eu encantado. Moi ben, a min eu sou unha persona que me gusta Botelo, gustame moito. Ainda que agora teñeme que limitar moito nas comidas, pero un día pode se papar un pouco a gusto, non? Como se papaba antiguamente. Pues sí. Moi ben, moi satisfeito de poder dar o pregón este. Bueno, e recuerdas esa viñeta de la que hablaba Marga? Pois pues, non a recordo a viñeta. Eu sei que lle fixeron unha vez unha caricatura a Pepe Arias, que era o dono. Pero algún dibuixo, pero non recordo, porque hai anos que tuvemos unha boa amistade,
Pero hai moitos anos que non nos tocan. Eu tamén non... Eu antes viaxaba moito pola provincia, polo meu traballo de telecomunicacións e por outras cousas, pero agora non viaxo casi nada, entón, pois, levaba moito tempo sin... Non nos frecuentamos nada, sei que morreu hai 2 anos, sí. o Pepe, e xa digo, non recordo a viñeta tal, non? Sei que a fixen, pero non a recordo. Nos probas non temos dela porque está toda a familia intentando encontrarla, porque o outro día dixeron que estaba colgada no mesón, porque polo visto o mesón está como quedou, non desmantelaron nada, pero a viñeta non aparecía colgada no sitio onde estaba. Entón teñen a toda a familia buscándoa. Porque eu lle dixen, no, na gala do pregón trae idea, que se atopades trae idea, pero de momento non apareceu, ¿no? Bueno, pues nada, a ver si la encuentran. Non recordo o contido exacto. Non sei, teñe feito tantas que non acordo. Acordome de moitas cousas de aí, pero da viñeta non me acordo. Sei que a fixen, pero non me acordo de concreto. Así que podía facer outra, pero se, como non sei o como era, podía reproducirla máis ou menos, pero non sei. Xa che contarán, Xosé Lois, porque ele seguro que a teñen na mente. Claro. Bueno, e como... ¿Cómo va ese pregón? ¿Ya está listo? Sí, está listo. Ya, hoy rematé y no antes. Y ahora estoy no instalando, que ya está nuevo. Me fago, los pregos fago de una manera siempre igual. Desde hay muchísimos años. Que primero fago un monólogo humorístico. Espero que sea humorístico. Espero que sea humorístico. presuntamente humorístico sobre as generalidades do que a festa trata, as festas gastronómicas en xeral, sobre a miña relación co barco de Valdeorra, sobre unha pequena viaxe desde Ourense ao barco, bueno, unha serie de, metendo unha serie de adubíos polo medio, eso fago así a pausa de memoria. Eso, pues, teño que instalalo, eu eso poño na cabeza e me relatando, sale, me ha relatado todo seguido. É un costumbre que teño certa experiencia neso. E despois fago, a continuación, o pregón de verdade, que é un pregón en verso, máis breve, e que é relativo, xa en concreto, ao Botelo e ao barco de Valdeorra e aos seus produtos e aos seus manxares e aos seus tesouros e a súa paisaxe. Bueno, como dices, es un Botelo que conoces de primera mano, ¿no? Sí, ¿o qué? Perdón. El Botelo lo conoces de primera mano, ¿no? Lo has probado ya en varias ocasiones. Yo tengo comido, como... Lo que pasa es que soy un único de mi casa que lo come, entonces si me hago un Botelo, pues no puedo comerlo entero nunca, claro. Claro. Entonces, como un cacho con el resto, pero pues ya no está igual. Pero bueno, si gusta un Botelo, ya androya, bueno, todo que son... Todas as cousas que fan daño me gustan. Os chourizos de cebola, os chourizos de carne, os Botelos, as androllas. Pero bueno, un día quédese comer. Xa digo, gústame moito. Pues, gústame moito estes embutidos con que teñen masa dentro, que teñen cachos de carne de oso. Gústame moito roer estes osos, que hasta a veces dan vergonza roer os osos, porque parece que además é un pouco unha cousa non ben vista, pero eu encanto os osos. Estas costelas que levan estes. Claro, a ti, Xosé Lois, a ti pásache como aquel que gustache todo o que fai dano á saúde ou é pecado. Sí. Eso sí, bueno, é verdade, pero bueno, tamén é pecado facerlle dano a pero bueno, aunque non o considere así a Igrexa, para mí sí que é, pero bueno, eu tiña abusado, né? Entonces, tamén máis a un punto que teñen certos problemas así de saúde, pero vamos, vou indo. Entonces, dedicado a comer de todo. O sea, o sábado faes o pregón como Deus manda e despois vas cumplir. Eso, vou cumplir, tanto como Pelo como a Cubiño de Valdeorras, que eso tamén han mencionado, non? Claro. Además, ahora está de moda algo de ellos, non sei que pasou aí, que nos desbancó algo Ribeiro. Sí. Os albariños, ya todo mundo Godello, todo mundo de verdad, moi ben, pois, pues, de acordeu, moi ben, encantado. Bueno, pero Godello, pero non esquezas unha cousa, Godello de Valdeorras, Sí, Godello de Valdeorras. Claro. Ser de ahí, donde se crió, donde nació, prácticamente en Galicia nació ahí. Sí, señor. Pues sí.
Bueno, pues José Luis, te damos las gracias por estar con nosotros, por, bueno, pues adelantarnos un poquito qué vamos a poder escuchar y ver mañana, y nada, pues que enhorabuena por este homenaje también, por este pregón. Vale, gracias, una aperta. Hasta mañana. Bueno, y en esa gala, como decimos, también va a haber ese homenaje, ¿no? Ese momento para homenajear a ese JR en conjunto, a ese restaurante en conjunto, pero bueno, en la figura de Conchi. Pues sí, la verdad es que siempre que no lo permitan, porque claro, llegará un punto en que las menciones de honra se acabarán, ¿no? Claro. Porque o Botelo, queremos que dure a festa o Botelo, queremos que dure moitos anos, e esperemos ter pues unha mención de honra e do barco, non ter que recurrir a xente de fora para poder facer ese homenaxe. En concreto, pois este ano tocoulle a eles. Eles din que o reciben, a verdade, que moi moi agarimosamente, porque lles apetecía, e nada, quizáis o momento como máis emotivo.